Os afeccionados aos deportes urbanos, especialmente demandados entre a xente moza, terán un espazo propio en Cambados. A vila presenta o proxecto de construción dun parque de deportes urbanos. Conta con distintas áreas, ocupa unha superficie total de case 1.500 metros cuadrados nunha parcela de titularidade municipal situada na zona do Pombal e, como dicía, leva para prácticas de distintos deportes. O espazo dividirase en 3 zonas concretas para a práctica deportiva e estará rodeado de árbores e xardíns. É unha demanda que a xente moza da vila nos viña facendo dende hai tempo e tamén pois algúns veciños que non o practican, pero bueno, pois a veces os mozos o van a practicar a espacios públicos donde a veces se establecen certas incompatibilidades, non? Por lo tanto, é un investimento demandado por distintos sectores e que creemos que vai ser moi ben recibido. O proxecto ten un custo de máis de 200.000 euros que o Concello agarda financiar cos fondos da Rede Española de Cidades Saudables. Leva unha zona como de bowl, de piscina, na cal se practicará o skate, despois leva obstáculos feitos de hormigón para a práctica do parkour e leva tamén unhas barras e unhas espalderas para a práctica da calistenia. E todo o perímetro é unha zona sardinada con áreas de descanso, bancos e árboles, bueno, pues para eso, non? Para descanso e tamén para que persoas que non practican esos deportes poidan disfrutar de unha zona verde naquela zona norte da vila. Coa construción desta área de deportes urbanos, o Concello dá resposta a unha demanda dos afeccionados a este deporte e tamén de numerosos veciños da vila que se queixaban destas prácticas en espazos que non eran os máis axeitados. Este tipo de actividades encádranse dentro de un estilo de vida máis saudable que é o que pretendemos fomentar e por eso esta infraestructura vamos a financiar a través de unhas axudas da Rede Española de Cidades Saudables, da cal Cambados forma parte, non? Precisamente para eso, para incidir no fomento de actividades deportivas ao aire libre e de hábitos de vida saudables. A previsión do Concello é que o proxecto se licite ao longo do verán para comezar as obras e rematalas antes de final de ano.